patrón mayor de Agueño, José Antonio Santa María, fixo esta mañá balance da campaña do Percebe, que continúa aberta nestes momentos en varias zonas da ría. Varios mariscadores continúan traballando na campaña do Percebe. Esta mañá o patrón maior de Aguiño, José Antonio Santa María, falou sobre o transcurso desta campaña, considerou unha positiva ata o momento e sinalou ademais que están aguantando os prezos que chegan ata os 50 euros. Bueno, en principio está indo medianamente ben, porque o Percebe ainda está aguantando un poquinho o precio de vida e calidad, que está ligando moi boa. Estamos traballando unha zona pequena aí para máis ou menos demorar un poquinho máis que a apertura de norte, que é unha apertura máis grande, debido aos precios precisamente. Temos medo, como sempre, que tanto maio como xuño, hasta mediados, suelen ser precios bastante baixos para todos. Entonces, estamos tirando sobre 50 euros por cebo máis caro, e depois chega a 11 euros, 13 euros, 9 euros. Para a calidad que é, non está mal. Habrá que esperar agora, aguantar un poquinho máis, para partirse os oito recursos, para ser recursos aceptando realmente nos valores. Actualmente, alrededor de 20 embarcacións están a traballar nesta campaña do Percebe. Igualmente, o patrón maior de Aguiño falou sobre as cotas que teñen estipuladas nestes momentos. Ahora mismo, o Percebe igual están sendo mellores, pois, unhas 20 embarcacións, e despois o resto repartido un poquinho na navalla, unhos 10 ou 12, e 8, 10, 15 tamén a mes. O Percebe é o estipulado pola normativa que temos no plan de población, 5 kilos por persona.